Estamos en Sanxenxo 1 de xullo e levamos un anaco buscando alguén que chegue de vacacións. Vou arriscar, aí veñen dúas señoras con maletas, veñen a actitud alegre. Hola, hola! Hola. Hola. De vacacións? Sí, Primeiro día? sí. Como se chaman? Ángela y Toñi. Ángela e Toñi, podo ir con vos a mirar o que tedes no interior da maleta? Bueno, en principio sí. Mira, ¿y esto para qué es? Televisión de Galicia era galega, manda un saludiño. Veña, vamos, vamos. Mira, tenemos una reserva para una semana, para las dos. Iván, hoxe 1 de xullo, máis entradas. Sí, xa se empeza a notar agora a partir de xullo que empeza a vir máis xente, son clientes moi habituales o que suele ver en xullo, pero despois xa empeza a temporada forte ahora en Sanxenxo, que estamos en Sanxenxo, é o que nos toca. Son clientes que repiten todos os anos, xa tes unha confianza diferente, así dá gusto traballar. ¿El desayuno qué hora es? 8:30. Pois veña, o ascensor. Cabemos, non? Veña, aí vamos. Ala, chegamos, veña. Hai ganas, non? Hombre, claro, unos días de descanso viene de maravilla. Canto pesará esta maleta? No lo sé, 10, 12 kilos. Cantos días ves aquí a Sanxenxo? Una semana. Yo lo traigo así todo enroscado. A ver, ensíname algún look que poidamos estender. Look ninguno, porque yo no soy muy fisna. Ángela, a ver, ti tamén ordenado, pero non ao nivel de Toñi. No. A ver, unha blusa, roupa para camiñar, que vamos a facer un pouco de senderismo. Un libro para ler. Una nora para si hace frío, el bikini. Oh, fundamental. Bikini. Un bolsito por si voy a pasear, un pareo de estos y nada más. Será o que me deixa a mí que eu non trouxe ningún. Esta de xubiladas. Sí. Se nos nota bien. Cal é o plan, o primeiro plan de hoxe, que vai ser? Ir a comer. Que ya tenemos aquí unos amigos que nos preparan unos sitios para ir a comer espectaculares. De vacacións, a comer, a disfrutar